pasa aí, Suso? Estás contando as pedras do chan? Sabes, o temporal non deixa sair o mar. E os que andamos nera diario, outra cousa non facemos. Xa sabedes o dito. Gaivotas a terra, como é? Mariñeiros a merda. Mira que listiños son que venden aprendidos da casa, Que senón vos non estabades por aquí tampouco. Ti tes algo máis na cabeza co temporal, Facemos o que o corpo pide. Veña, vente con nós. Capemos o temporal no Río Lardo de Contado. Non vou agora a tasca, Bueno, nos sentaremos nós. Suso, a ver, contanos, que pasa? A ver, vos levades anos indo ao Gran Sol, non é? Bueno, Arturo e eu levamos juntos desde os 16 anos. El creo que ten un ano máis que a min, así que bote. Eu sendelle por aí andará como a min. Eu, tantos como vos, igual non. Pero uns 10 anos levo. Son algo máis vello, pero cando volvín de sendelle para cá, botei un tempo nos remos das traíñas. E despois nos voos de baixura. Moito carbón teño para deixar. Pero íamos e volvíamos no día, ou se cadra no día seguinte. A ver, é que me ofreceron embarcar na parella do Tabeirón, a de Andrés Soto, para ir ao Gran Sol, claro. É que estás agardando. Boa parella e bo patrón. Os barcos ali son che de chapa, deste ano. Non son como outros de madeira. É o patrón é do mellor. Mala oportunidade non é, pero cada quen sabe as súas. Veredes, eu na pesca ao día non vos estou nada mal. Largas 1 ou 2 días e voltas para casa. Pero no Gran Sol, 18 ou 20 días polo menos, non? E ese non é o maior impedimento. Bueno, si é o maior impedimento, porque sabedes que nun mes tiña pensado en casar. Oi. Esos son palabras maiores. Ti pensáchelo ben? Penso e non sei se aceptar. O de casar, Sus, o de casar. Para eso sempre chega a hora, que da noite para mañá non é. Ela ademais é unha muller traballadora e feitiña e non compre cavilar demais. Ten razón. E a verdade é que non sei quen será ela, pero dinos quen é ela, porque para virarte dese xeito... Chámase Aurora. Aurora! Claro. Seguro que a tendes visto polo muro. Descargando carbón coas cestas na cabeza xunto ás outras mulleres. E mesmo cargando nos voos, donde lles mando. Sí, ti coñécela. Coñezo. É unha muller expelida e traballadora. E tenche boa presencia. Non escolliche mal, Suso. Esas cousas non se escollen, xorden. Chega o día en que andas ou quedas. Ten razón, iso non se pode pensar moito. Pero bueno, é boa cousa que traballe no muro, que polo menos trae algo de ganancia para casa. Aínda é. Eso que o que lles pagan as mulleres non chegará nen a metade o que lles pagan os homes. É que os homes, polo regular, somos os que saímos ao mar. É algo cousa máis. Pero xa non falo dos que saímos a mar. Falo dos que traballan ali no muro. Elas carrexando no carbón, coas cestas na cabeza. Tío, que pasa? Que estás pensando en casar. E se vas ás mareas do Gran Sol, non estás tanto tempo na casa. E o problema venche cando cheguen os fillos, que se ten que encargar da casa e de todo. Pero mira, así estamos todos os que imos ao mar nesa condición. E que quedan soas para todo. Non sei se agardar un tempo e ir ver. Mira unha cousa, as oportunidades hai que collelas cando veñen. Aquí, na Coruña, no Porto, cada vez hai máis movimento. E necesitas xente. Están vindo homes de outros lados da costa. E despois non sei eu, Bueno, Suso para iso non vai ter problema. Sempre vai ter un patrón que o queira. O problema é que ten que cavilar outras cousas. Dá, Suso. É que casar e deixarse así só a muller... A ver, non, a quen se vai pillar? Non é iso, Sendelle, non é iso. Bueno, a verdade é que os que imos ao Gran Sol, e peor ainda, os que van a Terra Nova e ao Bacallao, as mulleres deses homes quedan encargadas de todo, dos fillos, da casa. A verdade é que parecen viúvas de vivos. Viúvas de vivos, hai falaches. E que ademais, os barcos non son moi grandes. É 1 ou 2 días penos aturas. Pero unha marea enteira, non sei se me farei. Pero vos sabedes do que falo, non? Dormir. Dórmese case uns enriba doutros. 4 metros cuadrados para 7 mariñeiros.
Vístese un primeiro e outro despois, porque dous á vez non pode ser. Certo. E o peor é ainda como che entra o apretón de noite. Tes que salir espido e vestirte fora. É para comer na cuberta, con platos fondos, porque senón a comida... Eso en calquera barco que salga ao mar. Comes onde como cadre. Sí, pero bueno. As ondas non che son como as da beira. Cando tiras cara a Irlanda, ves as grandes, as de verdade, os golpes de mar. E xa cando vas polo Golfo de Vizcaya, ves como che entra o mar no barco e che tira a metade do carbón da coberta. A ver, como a pesca do día non é. Os perigos son maiores. E cando chegas aló ao mar, largar o aparello, o primeiro home que cae ao mar xa non é. E algúns consigues voltalos a coberta, pero outros xa non nos volves a ver. No, é afeitar. Afeitaste ca auga da purga. Outra auga non hai. Racionana. E levan un tanque para toda a marea e con eso te tasca mañá. Suso, e ti sabes como se entenden os barcos da parella? Porque telefonía solo leva un. Polo que teño ido é por pitidos, non é? Así é, un pitido corto, arrímate. Dous pitidos cortos, ábrete. Para parar, dúas pitadas longas. E para virar, tres. Miña naiciña, dadesme bo ánimo, Si tan negro mo poñedes, como é que vos seguides indo gran sol? A ver, Sus, o mar tira e tira. E unha vez que vas a él, malamente libras dele. Claro, botas en falta a muller e os fillos. Botas uns días, pero logo se che falta algo. A ver, as súas cousas boas telas, Terá, pero a mí non mas contades. Bueno, Mira unha cousa. Ti sabes onde se fan os negocios do muro? Sabes onde se toman as grandes decisións? Sabes onde se discuten as mareas do Gran Sol? Onde? Onde se discuten? Na tasca! aí, e aquí polo que nos compete é por proximidade. No Leonardo. O Leonardo. Claro. Seguro que Juanito, o taberneiro, aínda che dá un bon consello. Ñamo, os mellores consellos están ao lado dunha cunca de viño. Ya as luras da Carmiña enriba do bocoi. Veña que se me fai a boca auja. Imos para Leonardo. Que te dá razón. Imos logo, que Home. polo menos ali non haberá foguechinchos. Eso.